En 12 anos existiu Galiza, moveuse, obrigamos a que os demais tuveran que moverse e actuar ou justificarse, obrigámonos mesmo a rectificar e sempre, sempre durante os 12 anos, aínda que máis últimamente, influímos e últimamente decidimos directamente sobre cousas de interese para o noso país. Vós, todos e todas vós, sabedes que todo o que se moveu e todo o que andivo, aínda que fose de unha maneira chea de obstáculos e de dificultades nesta comarca, na política do Estado, tiña detrás a mau do BNG. Non saímos aínda da lentitude, non saímos aínda de moitos boicotes, non saímos aínda realmente de atrancos e incomprensións, pero está claro que comezamos un camiño co que estaba paralizado. Hai ministros do actual goberno, ministros que son gallegos a la española, como eles mesmos se definiron no Congreso dos Diputados. Hai unha maioría social de galegos e de galegas que sabe perfectamente, porque o ten visto antes en Euskadi e en Cataluña, que o único xeito de que Galiza teña peso político en Madrid ten que ser a través de forzas políticas propias. Hai unha maioría social que así o recoñece. O heroísmo nesta campaña non consiste en sucumbir a propaganda abafante do Partido Popular e do PSOE. O heroísmo nesta campaña consiste en transformar esa idea mayoritaria en forza electoral, en sermos galegos, orgullosos de sermos galegos e demostralo tamén nas urnas apoiando o Bloque Nacionalista Galego. Pero grazas ao labor de Paco, o labor de moitos dos que aquí estades e de moitas das que aquí estades, Galiza xa ten algunha infraestructura en servizo. E hai unha que está en servizo dende hai tempo especialmente importante. E non é de asfalto nin de cemento. É o Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego tamén é unha infraestructura ao servizo do pobo galego. O Bloque Nacionalista Galego é unha auténtica maquinaria ao servicio dos intereses de Galiza. Nós así o entendimos sempre. Entendemos o BNG como a expresión política da autoestima do pobo galego. E ter autoestima significa, sobre todo e ante todo, creer en nós mesmos, creer no país, estar en disposición de autorresponsabilizarnos da solución aos nosos problemas. Por iso é tan necesaria a presencia con capacidade decisiva do BNG en Madrid, porque xa temos unha pata aquí, en Galiza, no goberno galego. A segunda témola que ter chantada en Madrid con esa forza decisiva. O señor Zapatero decía outro día que quería converter a España na 8ª potencia mundial. Loable labor. O gallá que teña sorte. Eu só pido que para converter a España na 8ª potencia non sexa a base de que Galiza deixe de ser a primeira como é no sector naval. Só pido eso. Só pido eso. Só o BNG asegura que Galiza teña voz na política estatal. Só o BNG asegura que nun Parlamento sin maiorías absolutas, como que vai haber, Galiza sexa decisiva por medio do BNG. E iso, amigos e amigas, vai ser bo para a democracia e vai ser bo para Galiza. Vai ser bo para a democracia porque un BNG decisivo é garantía de que non vai haber retorno pasado na política estatal. Non imos deixar que se volva aos tempos de andar. Un BNG decisivo é bo para a democracia porque hai garantía de que imos a seguir avanzando en dereitos e liberdades públicas. Onte tiveron que roer a Galiza con entidade propia e falar de Galiza. Por eso non é de extrañar que hoxe o señor Feijóo apresurase a decir que pa seguinte il só quere dialogar e debater co Partido Socialista. Home, claro. Pero que non vai ser así. Non vai ser así porque Galiza ten a súa representación política propia. E se o señor Feijóo quere facelo doutro xeito, pois vai a terlo moi fácil. Terá que presentarse por Murcia en vez de por Galiza e así xa só o debate co PSOE. Así xa só o debate co PSOE.
Vos vos imaginades o que sería esta campaña electoral sin o Bloque Nacionalista Galego? A campaña electoral en Galiza non tería ningunha diferencia da que se podería escoitar en Zamora, en Extremadura, en Andalucía ou en Madrid. Absolutamente ningunha. É o Bloque Nacionalista Galego que a súa presencia política o que dá a entidade, a realidade de Galiza como nación